Boas tardes a todos. Abrimos a sesión desta sesión extraordinaria e urxente convocada para as 6 da tarde de hoxe con un punto no orden do día importante e o outro primeiro que é a ratificación da urxencia. Non sei se vos chegou toda a documentación, mandáronvola hoxe, non? A documentación, por iso pido disculpas por traer isto dunha forma tan xusta, pero é que, bueno, logo falaremos cando entremos en debate do asunto. Teñamos que aprobar o precio dos campamentos, a tarifa, o precio público dos campamentos antes de que empezasen. De feito, na súa convocatoria xa se habían feito a convocatoria con estes novos precios, pero por cuestións de carga de traballo e diferentes temas administrativos, pois non se poido facer con antelación a hoxe. Como onte falei ca portavoz do partido da oposición, pois xa lle comentei que estábamos terminando, que se estaba terminando o informe, e hoxe mesmo pois xa se terminou e xa se lles dou traslado. Entón, vamos primeiro a ratificar a urxencia, que sería o primer punto a votar. Vamos a ratificar a urxencia, entonces vamos a votar. Votos a favor de ratificar a urxencia? Votos en contra? Moi ben, 9 votos a favor e 4 en contra. Vamos a, entonces, pasamos a debatir o punto, que é o número 2, que é establecemento e regulación dos precios públicos a xirar polas actividades de campamento deportivo verán 2020 e campamento Miño Respira verán 2020. Vou a dar lectura á proposta da alcaldía. É a seguinte. Asunto: establecemento e regulación dos prezos públicos a xirar polas actividades de campamento deportivo verán 2020 e campamento Miño Respira verán 2020. Esta alcaldía, mediante traslado de proposta asinada pola Consellería Delegada de Educación, Cultura, Comunicación, Participación Cidadá, Transparencia e Igualdade do Concello de Miño, tomou recente coñecemento da intención deste Concello de proceder a organizar para o seu desenvolvemento nos vindeiros meses de xullo e agosto dunhas actividades campamentos de verán coa finalidade de darlle apoio ás familias no cuidado dos seus menores no período vacacional que se avecina, así como de intención de establecer e regular os correspondentes prezos públicos que permitan o seu axeitado financiamento. A proposta da Concellería formulouse nos seguintes términos literais. Segundo os antecedentes que lle constan a esta Concellería deste Concello, dende o Departamento Municipal de Cultura e Deportes ven organizando ano tras ano determinadas actividades campamentos coa finalidade de darlle apoio ás familias no cuidado dos seus menores nos períodos vacacionais. Segundo estes mesmos antecedentes, o financiamento destas actividades se soporta parcialmente pola economía das familias usuarias dos servicios mediante o abono do precio público regulado na Ordenanza Fiscal número 21, reguladora do precio público polos servicios culturais e deportivos. Quinto, 5.1, apoio ás familias nos períodos vacacionais, 50 euros mensuais para os períodos de Nadal e Semana Santa e 60 euros mensuais os meses de xullo e agosto. Non obstante, do exame detallado do exposto, esta Concellería entende que para o actual verano de 2020 resulta imprescindible darlle un xiro tanto á organización como ao financiamento destas actividades, dados os condicionamentos de saúde nos que toda a Administración debe operar neste momento debido á crise sanitaria que estamos a vivir a raíz da pandemia ocasionada polo COVID-19. En consecuencia, e conforme o exposto no parágrafo anterior, o Concello está a organizar a posta en marcha para os vindeiros meses de xullo e agosto de dúas actividades campamentos de verán en cuxo desenrolo é obrigado a considerar, ademais dos tradicionais factores de promoción e fomento da cultura e o deporte entre os menores participantes, o cuidado extremo á súa saúde a causa da sinalada crise sanitaria, xerando esta particular situación e para o presente exercicio 2020 un incremento na previsión do gasto que o Concello deberá incorrer para garantir a correcta prestación dos servicios de conciliación. E resultando en consecuencia imprescindible aprobar precios públicos específicos a xirar por estes campamentos e actividades coa finalidade de darlle suficiente cobertura financiera sen afectar a estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera da entidade, provocando pola súa especialidade a inaplicación para estes supostos do prezo público que en termos xenéricos se regula na Ordenanza Fiscal número 21, sinalada que, non obstante, en principio, manterá a súa vixencia para os vindeiros exercicios e sen perxuízo de estudar no futuro unha reorganización en termos xerais destas actividades e o seu financiamento. Ver memoria económica asinada polo técnico de deportes que se acompaña a esta proposta. A vista do anterior, o detalle de actividades e tarifas propostas é o seguinte. Actividade de campamento deportivo verán 2020, temporalización xullo-agosto, 4 quendas quincenais.
Número estimado de participantes, 45 participantes por quenda. Número máximo de grupos por quenda, 3 grupos de 15 participantes. Prezo proposto, 50 euros, quincena participante. A outra actividade de Campamento Miño Respira Verán 2020, temporalización xullo-agosto, 2 quendas mensuais. Número estimado de participantes, 60 participantes por quenda. Número máximo de grupos por quenda, 4 grupos de 15 participantes. Prezo proposto, 80 euros mensuais participante. A presente proposta se lle menciona unha memoria económico-financiera suscrita polo técnico deportivo municipal xustificativa da cuantía a fixar polos precios que se proxecta a aprobar e na que se pon de manifesto que o Concello deberá asumir con cargo os seus orzamentos un importante déficit de financiamento respecto da previsión do gasto que representa a organización das actividades. Non obstante, esta Concellería entende que existen importantes razóns de tipo social e de interese público que xustifican fixar estes precios públicos por debaixo do límite permitido polo artigo 44.1 do texto refundido, el que justifican el importe de los precios públicos deberá cubrir como mínimo el coste del servicio prestado o de la actividad realizada, tal como se permite no apartado 2 do mismo precepto. Cuando existan razones sociales, benéficas, culturales o de interés público que así lo aconsejen, la entidad podrá fijar precios públicos por debajo del límite previsto en el apartado anterior. En estos casos deberán consignarse en los presupuestos de la entidad las dotaciones oportunas para la cobertura de la diferencia resultante, si la hubiera. Isto é, en definitiva, que as administracións faciliten ás familias traballadoras a conciliación da súa vida laboral e familiar nos períodos vacacionais dos seus fillos e fillas menores, soportando polo acceso a estes servicios, en moitos casos imprescindibles, un custe razonable e asequible que non poña en risco as súas economías. Tamén se acompaña a presente proposta un proxecto de acordo regulador dos elementos que deben rexer a liquidación e ingreso dos precios públicos a aprobar asignado por esta Concellería. Ben, conforme ao contido da proposta transcrita, constan incorporados ao expediente, primeiro, unha memoria económico-financiera asinada polo técnico deportivo municipal xustificativa da cuantía dos precios públicos que se pretenden aprobar. Dous, o proxecto de acordo regulador dos elementos que configurarán o réxime de aplicación dos precios públicos. Consta así mesmo emitido informe conxunto pola Intervención e Tesourería municipais no exercicio das súas funcións reservadas no que textualmente conclúen. Conforme aos antecedentes e fundamentos expostos ao longo do presente informe e á vista da documentación que integra esta Intervención e Tesourería municipais, emiten informe favorable á proposta de establecemento e regulación dos precios públicos a xirar polo Concello de Miño por as actividades de Campamento Deportivo Verán 2020, en Campamento Miño Respira Verán 2020, nos termos recollidos na sinalada documentación, en especial no seu acordo regulador. Polo que tramitado correctamente o expediente, esta Alcaldía Presidencia de conforme co disposto nos artigos 41, 47 e 127 do Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, en atención a que o inicio dos campamentos deben ter lugar os próximos 1 e 6 de xullo de 2020, propongo ao Pleno da Corporación a adopción en sesión extraordinaria urxente do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o establecemento dun prezo público por importe de 50 euros quincena a xirar pola prestación do servicio denominado Campamento Deportivo Verán 2020 e dun prezo público por importe de 80 euros mes a xirar pola prestación do servicio denominado Campamento Miño Respira Verán 2020. Segundo, aprobar o acordo regulador dos prezos públicos a establecer con arranxo o seguinte contido. Acordo regulador dos precios públicos a xirar polo Concello de Miño pola realización das actividades de Campamento Deportivo Verán 2020 e Campamento Miño Respira Verán 2020. Artigo 1. Fundamento, obxecto e naturaleza. De conformidade co previsto nos artigos 41 a 47 e 127 do texto refundido antes citado, este Concello establece os prezos públicos pola realización das actividades de Campamento Deportivo Verán 2020 e Campamento Miño Respira Verán 2020, especificados nas tarifas recollidas no artigo 3 deste acordo. As contraprestacións económicas obxecto do presente acordo teñen a natureza de precios públicos por responder á prestación de servicios e realización de actividades obxecto da competencia desta entidade nas que non concurren ningunha das circunstancias especificadas na letra B do artigo 21 do texto refundido antes citado. Segundo, artigo 2. Obrigados ao pago. Están obrigados ao pago dos precios públicos regulados no presente acordo aqueles que se beneficien da participación nos campamentos de verán 2020, entendéndose como tales os pais, nais, titores ou responsables legais ou, de feito, os dos menores para os que se teña solicitado a súa admisión. Artigo 3. Contía. A contía dos prezos públicos regulados neste acordo obedece ás seguintes tarifas. Campamento Deportivo Verán 2020, 50 euros quincena. Campamento Miño Respira Verán 2020, 80 euros mes. De acordo co establecido no artigo 21, 8A da Lei 37/92 do Imposto sobre o Valor Engadido,
As operacións obxecto deste precio público atópanse exentas do pago do imposto. Artigo 4. Normas de xestión. A obriga do pagamento do precio público xurde dende que se inicia a prestación dos servicios ou actividades definidos no artigo 1. Non obstante, poderase exixir o depósito previo do seu importe. A estes efectos e de conformidade co artigo 46 do texto refundido, citado antes, se exixirá o pagamento das tarifas correspondentes no momento da inscripción ou matriculación no campamento, non tramitándose aquelas inscripcións ou matriculacións que non se acompañen do xustificante do pagamento. 2. O pagamento dos prezos públicos exixirase en réxime de autoliquidación mediante o seu ingreso nalgúna das entidades financieras de titularidade desta entidade. 3. Só procederá a devolución do importe ingresado polos precios públicos previstos no presente acordo nos supostos no que o servicio ou actividade non se preste por causas non imputables ao obrigado ao pago. Neste suposto, o importe de devolución deberá ser rateado polos días de prestación efectiva. Artigo 5. Infraccións e sancións. As débedas por estes precios públicos poderán exixirse polo procedimento administrativo de continximento, de conformidade co artigo 46.3 do texto refundido, citado con varias veces xa hoxe. Disposición final. O presente acordo regulador entrará en vigor ao día seguinte ao da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia. Estenderá os seus efectos mentres manteñan vixencia os supostos que regula. Terceiro e último, publicar íntegramente o presente acordo no tabuleiro de dictos do Concello e no Boletín Oficial da Provincia en aplicación da previsión recollida no artigo 131 da Lei de Procedimento Administrativo Común das Administracións Públicas. Bueno, esta é a proposta. Non sei se queredes intervenir, decir algo. Ya le adelanto que el Partido Popular va a votar en contra y lo va a hacer por varios motivos. El primero de ellos es porque hace varios días que desde las páginas del Concello se anunciaron estos campamentos con las nuevas tarifas, 50 euros quincena para el campamento deportivo y 80 euros al mes para el campamento Miño Respira, incumpliendo en ese momento lo estipulado en la normativa vigente. Por otra parte, no estamos de acuerdo en subir las tarifas a las familias, precisamente ahora, teniendo en cuenta las consecuencias de la COVID-19. Y finalmente consideramos que el Pleno debería hacerse con un poco más de antelación. Es verdad que no les daría tiempo. Y se está volviendo una costumbre que la documentación nos llegue con poquitas horas de antelación. Y consideramos que habría que ser un poquito más previsor en este sentido, especialmente si ya tenían previsto que las tarifas iban a ser las que anunciaron en su momento. Muy bien, pues moitas gracias. Non sei se a concelleira que fai a proposta queres comentar algo. Sí. Ben, solo por puntualizar que o anuncio das bases do campamento que se fixo público nas redes sociais do Concello non incumplía nada porque o feito de vengable non empeza hasta o día 1 e o día 1 estaba previsto por nós polo Concello en xeral que xa estuvera aprobada este novo precio público que estamos aprobando hoxe. Por outro lado, neste ano que é especialmente excepcional ou extraño para todos, tiñamos dúas alternativas. Unha era non facer o campamento en absoluto e deixar de perder 8.000 euros ao mes como se perdían hasta o ano pasado, ou ben facelo como estamos suxetos a un plan de axuste que pensamos cumplir, pois intentar perder menos. Precisamente por esa empatía coas familias que, pensando nas familias, decidimos facelo. O máis fácil era moi doado non facer nada, porque verdadeiramente facer un campamento nestas circunstancias exixe unha planificación moitísimo máis estricta que outros anos, pois por motivos que todos coñecemos. Precisamente, inda que fose difícil e que se leve tempo traballando nel, decidimos facelo porque hai familias que non poden senón conciliar o traballo e o cuidado dos fillos. Sobre todo isto normalmente afecta as mulleres, que son as que acaban quedando na casa. Bueno, nada máis. Por eso tamén pedimos disculpas porque chegase a documentación a última hora, pero foi a hora na que se tuvo, porque como
Como vostedes coñecerán, estamos ahora mismo nun momento que é difícil para, o sea, difícil, é de moita carga de traballo para o Concello porque se están facendo todas as contratacións que non se poideron adiantar pois debido aos meses de confinamento que acabamos de padecer, nada máis. Gracias. Gracias. Sí. En resposta á concelleira, voulle dicir que me encanta ese tipo de empatía. Son moi empática ca familia, pero subo a tarifa, está moi ben. En segundo lugar, quería decir si estos campamentos non van supoñer un gasto para o Concello. Di que se perdían 8.000 euros, quería saber canto se perderá agora. Ou se non se perderá nada. Sí. A empatía non só se valora en cartos. Hasta agora se estaba pagando unha taxa e hai familias que se traballan os dous, pode haber xente que efectivamente pode que haxa, saben perfectamente que poden acudir aos servicios sociales e se pode facer un informe para que paguen menos ou non paguen nada, pero a empatía non é só cartos, eso é un concepto un pouco benéfico dos servizos que ofrece a administración. Hai pois pais que non teñen ningún problema pagar moito máis, de feito ao mellor os tiñan que levar a outro sitio onde pagaban moito máis. Eso por un lado. Por outro, cal era a outra pregunta, perdón? He dixo que os campamentos anteriores supoñían un gasto para unha perda para o Concello de 8.000 euros, que agora non vai perder nada o Concello. Pois non o sabemos. O que sabemos é que hasta o ano pasado se perdían 8.000 euros a mes. Eso sí que o sabemos. Non, porque non temos a donde clarividencia. Precisamente nestas circunstancias creo que todos somos conscientes de que non sabemos o que vai pasar. En principio, subimos os precios para non perder tanto. Pero xa lles adianto que a organización dos campamentos non é barata porque primamos a seguridade dos nosos nenos. Eu non poño en dúbida que será evidente. Tamén lle digo que pola conversa que tuve onte co señor alcalde, veume a decir que máis ou menos a perda iba a ser a mesma. Por eso me Perdón, extraña que máis ou menos? A perda que iba a ser a mesma, foi máis ou menos o que me dixo. Sí. Bueno, vamos a ver, está claro que vexo que cando se fala vai haber que usar un notario ou luce taquígrafos, porque ou eu me expliquei mal ou usted, ou en este caso ti, se me permites, non o entendiche como eu o expresei. Vamos a ver, eu o que che expliquei é que precisamente este ano os campamentos requiren de unha serie de gastos que outros anos non requerían. Xo expliquei porque este ano se requería un técnico por cuestións do COVID, se requería unha serie de desinfeccións, unha serie de materiais e demais, precisamente para garantizar a cobertura da seguridade dos nenos. Eses gastos a maiores, evidentemente, van ser maiores gastos. Que pasa? Que, lóxicamente, o que se intenta minimizar con esos maiores gastos é con esta subida de tarifa, de precio, que é unha subida que todavía non vai a chegar a cubrir os gastos, por como non se cubriu nunca. Como acaba de decir a concelleira, nunca se cubriron os gastos desos campamentos. Estos campamentos non son os mismos, polo tanto non son comparables, porque son distintos pola súa confección, pola súa ubicación e polo seu desenrolo, e, como decía, polos seus requerimentos tamén, e, polo tanto, vamos a ter máis gasto. Pero, como se decía, se dixo aquí hoxe, non é unha cuestión solamente económica, eu creo que tamén é unha cuestión de servicio precisamente ás familias. Temos que facilitar, ou queremos facilitar, a conciliación, porque moitas familias, ao mellor, precisamente, se non tuveran esta posibilidade de campamentos, non podrían conciliar perfectamente a súa vida laboral ou a súa vida de outra índole. Entón, o que se prima é conciliar, se prima, dentro do que cabe, prestar un bon campamento, prestar un bon servicio, a seguridade dos nenos, e iso vai ter un coste. Ese coste vámoslo pagar entre o Concello e o que aporten de cuotas os señores, os pais dos nenos que se apunten aos campamentos. Cando teñamos todo o peche de nenos apuntados e todas as quendas que se cubren ou non se cubren, pois se saberá máis ou menos o que se vai a gastar. Sí. Entonces, pues o que se trate de minimizar a perda, pero o campamento eu creo que debemos de facelo e debemos de mantelo.
precisamente por ese motivo. Xa, pero que ti decías que eu che dixen que non iba a haber perdas. Eu que che digo categóricamente que eso non o poden decir porque non é certo, vai haber perdas. Non, que se trataba era de subir para... Sí, de que estaba nun 20% de cobertura, claro. Entendímonos mal porque evidentemente o 20%, que é o que está no informe, aí se dice o 20 e tantos por cento, está no informe económico, se o liste desde a intervención, sale un 20 e tantos por cento, similar ao de outros campamentos. O que pasa que, claro, se hai máis gasto, hai algo máis de ingreso, o que se mantén o porcentaje na mesma situación, en perdas, porque os campamentos sempre foron deficitarios, sempre, históricamente. Non é unha cuestión nova deste ano, entón o que nos entendemos tamén que todas as persoas que se matricularon e se apuntaron aos campamentos coñecían perfectamente a tarifa que iba a ser, e evidentemente nadie que eu seipa, por lo menos a mí ninguna das concelleiras relacionadas con esta materia me dixeron nada de que houbera queixas de ningún usuario. Entonces, bueno, eu entendo que as familias se apuntan, sabemos que é un coste, e sabemos que é un coste como todo, ten un coste, pero bueno, tamén creemos que é un beneficio para esas familias e para moitos nenos deste municipio. Entón, eu creo que non se fai nada distinto, simplemente que temos unha situación, un entorno distinto por tema do COVID, e, polo tanto, eso pues, ten un coste a maiores, claro. Sí, fala. Por centrar un pouco o tema, ata o ano pasado que se había, podo ser que me equivoque, falo un pouco de memoria, se podía xuntar hasta como 80 nenos nun campamento, non? Non, hasta 80, vale. Había un campamento para 80 nenos. Ahora temos, cada 15 nenos temos un campamento. Quere dicir, non é unha forma de falar, é que cada 15 nenos levan os seus monitores, o seu local, a súa desinfección e o seu material, ademais de un coordinador de COVID. Isto quere dicir que non costa 4 veces máis, pero costa bastante máis. A veces, bueno, podemos caer pouco nas grandes cifras ou nos números gruesos, pero é así. Se temos plazas, por exemplo, no de conciliación, para 60 nenos, son 4 campamentos. E costa, pois, eso, 4 aulas, 4 equipos de material, os seus monitores, etcétera, etcétera. Era só para puntualizar isto. Boas tardes. Vamos a ver, eu diría a concelleira que antes fixo unha afirmación aí que eu creo que non dá lugar a ela, donde se dice, eu pediríalle que non se faga discriminación sexista. Tanto monta a muller como o home, tanto monta o matrimonio o home como a muller. Antes usted dixo que andaban máis as mulleres cos nenos, é dicir, eu recomendolle que non se fagan esas discriminacións. Non se fagan esas discriminacións. E despois, decirlles que é importante, son importantes estes campamentos. Ao mellor, seguramente, este ano é moito máis importante que outros anos. E creo que estar discutindo se vai perder o Concello ou non vai perder o Concello, o Concello fai actividades algunhas que son menos importantes que os campamentos. E discutir o precio, saber, eu creo que había unha ordenanza e que debíase cumplir. Primeiro porque son precios máis baratos que os que están fijando agora. Que a crisis que temos. E creo que estar discutindo aquí subir o precio dunha actividade moi importante para que encima panden as familias, eu creo que non é de recibo. Así de claro. A ver, vou empezar polo último. Os que están discutindo o precio son vostedes. O campamento que se fai, o campamento que, a ordenanza que se refire vostede, non se refire a este campamento. Se vostedes viron a documentación que se enviou, o campamento non é o campamento que se facía. Non se vai cumplir esa ordenanza, porque esa ordenanza non aplica a este campamento, que se chama Campamento Deportivo Verán 2020 e Campamento Miño Respira Verán 2020. Esa ordenanza non era para estes campamentos. Entón, non se podía cumplir esa ordenanza. Había que cumplir outra ordenanza para este campamento. E o máis importante,
Teña vostede cuidado, señor Veiga, porque se empeza negando as evidencias de marxinación das mulleres e se acaba negando a violencia de xénero como os seus socios de Vox. Así que, olliño. Eu pregúntolle se usted fixo esa afirmación, que a fixo. Dice, normalmente pandan as mulleres. Mire, Sí, vamos a ver. non dixe pandan. Eu non dixe normalmente pandan as mulleres. Dixen... Non vou discutir con usted. Pero si queres discutimos, non hai problema, pero non vamos perder aquí a tarde. Eu o que digo é que non este é o caso, non é o asunto que estamos tratando, pero ollo co que di porque se está acercando moitísimo aos socios verdes. Mire, con respecto á ordenanza que fala usted, se non é mesmo non, saber, o que si sabemos é que esta ordenanza tiñen que traer ustedes aquí fai 2 meses, porque vai ir ao boletín. Vai ir ao boletín. Vai ir ao boletín, hai que esperar un mes. Xa veremos que... No, bueno, vale. Vamos a ver, señor Veiga, un segundinho. Por favor, se pide a palabra. Entonces, vamos a ver, antes de convocar os campamentos, a xente debe saber, por a regulación, os precios. Sí, mire, señor Veiga, parece mentira que este 30 e pico anos no Concello e ainda non sabe a diferencia entre unha tasa e un precio público. O precio público entra en vigor o día que se publique, que vai ser o día 30, e un entra en vigor. Así que xa vai sendo hora de que aprenda. Pero mire, todos os días aprende algo, así que aproveito o día. Gracias. Usted tuvo bastantes anos para aprender. Por favor. Tuvo bastantes anos para aprender na posición. Se pide a palabra, por favor. Por favor. Vamos a ver, eu creo que hai unha confusión de termo. Aquí non se trae unha ordenanza, o que se trae é a aprobación dun precio público. O precio público vai entrar en vigor, o digo para aclaración, vai entrar en vigor no momento en que se publique no Boletín Oficial da provincia. A idea é de que se publique o luns ou o martes, co cual vai entrar en vigor, nada máis publicado, e, polo tanto, entra antes de que devengue o precio. É dicir, antes de que empecen os campamentos, que van a empezar, se supón, o día 1 de xullo. Polo tanto, non hai ninguna cuestión de ordenanza, ni ninguna cuestión de exposición pública durante X días para que entre en vigor, ni nada disso. Eso non existe, non é aquí. De feito, lendo os informes, queda meridianamente claro. Por lo tanto, estemos todos tranquilos no sentido da legalidade e de que se cumple o que se ten que cumplir. Evidentemente, fai 2 meses non se podía traer nada desto a pleno, porque fai 2 meses estábamos en pleno confinamento. Como todo o mundo sabe, os trámites administrativos se iniciaron a principios de junio deste mes. Todos os trámites administrativos quedaron paralizados, excepto algúns excepcionales que estaban recollidos nos reales decretos que regularon tanto o estado de alarma como aqueles posteriores que ampliaron a súa regulación ou a modificaron. Por lo tanto, houbo varios meses de paralización administrativa, non de paralización do traballo, porque evidentemente os servicios públicos, gracias a Dios, en este Concello temos grandes profesionales, seguiron traballando a reo e dando todo o que se pode facer desde os súas domicilios, que iso tamén hai que reconocelo e agradecelo, pero non se poderon facer os trámites oficialmente administrativos porque non se podía. E, bueno, lóxicamente, unha vez que parou o estado de alarma e que se levantou e se abriron os trámites administrativos, pois, lóxicamente, todo aquilo que estaba sin tramitar, pois houve que tramitar. Entonces, eso, bueno, pois conlevou unha carga de traballo excepcional que, gracias a ese bon traballo destes profesionales e a boa coordinación de todos, pois estamos terminando o mes de xuño con prácticamente casi todo o día. Despois, xa digo, de casi 3 meses de parón. Entón, home, eu creo que hai que reconocer e felicitar non solamente aos traballadores municipais, sino tamén eu creo que nos temos que felicitar todos, en xeral todos, porque eu creo que tuvemos un comportamento bastante dedicado para resolver os problemas do municipio. Eu creo que en xeral todos nos temos que felicitar. Por lo tanto, eu creo que xa fora do debate para non ir por camiños que non corresponden, eu creo que o mellor é proceder a votar este punto. Entonces, votos a favor? Votos en contra? 4 votos. 9 votos a favor e 4 en contra. Bueno, por lo tanto, queda aprobado o punto. E, sin máis, damos por levantada a sesión. Moitas gracias a todos e boas tardes.